A 61 Romaría Vikinga de Catoira completará a súa programación con dous eventos culturais destacados. O máis novidoso é o Festival Valhalla, un concerto no que participarán numerosos artistas da música urbana. O evento terá lugar o venres 30 na Alameda do Peirao. É unha maneira un pouco de misturar tanto actuacións de xente, pois, de artistas que xa teñen un nombre feito, como poden ser Dani Romero, da Soul, Lenis Rodríguez, ou incluso Grove Amigos, que é talento galego, pero que xa leva moitos anos no sector, con actuacións un pouquiño máis de artistas emerxentes que teñan esa oportunidade de mostrar o seu talento. O festival comezará ás 7 da tarde e alongarase ata as 3 da mañá. O recinto do evento contará con todas as medidas sanitarias e cunha capacidade máxima de 2.900 persoas, case a metade do permitido. De que a Alameda do Peirao ten 20.000 metros cuadrados de espacio utilizable que vamos a dividir en zonas de 3.000 metros cuadrados para meter, pois eso, unhas 750 personas, 800 personas. Sentadas, quero recalcar que son sentadas, son xente que vai chegar ao seu sitio, vai ter que usar a mascarilla, vai ter que usar todo o que se exixe nos eventos. As entradas xa están á venta a través de goticket.es e das redes sociais dos organizadores Lusco-Fusco. O outro evento é a representación teatral da Escola Municipal Úrsula no recinto das Torres do Oeste. A obra de teatro este ano é El Rei Snai, a primeira representación que se realizou en Catoira no ano 93. Unha obra clásica vikinga. É a obra que suele sempre gustar nas Torres porque é unha obra con esa aventura, ese conflito entre povos vikingos, a historia de amor e a parte cómica, o sea, leva todos os ingredientes que o público lle gusta ver nas Torres. Por suposto as batallas, por suposto non poden faltar. A representación estrearase hoxe e terá outros dous pases o mércores e o xoves. Serán gratuitos, pero con inscripción previa. O recinto contará con todas as medidas necesarias para velar pola seguridade. De feito, os actores actuarán con máscaras transparentes.